O Concello de Boiro, en este momento, pretende velar máis polos intereses comerciais dunha compañía, en concreto de gas natural, que polas economías familiares dos veciños e das veciñas de Boiro, porque esta compañía, esta multinacional, intenta impoñer o cambio de suministro enerxético ao noso concello e, dende logo, como podemos observar, en moitos concellos galegos hai grandes plataformas veciñais que están reclamando, exixindo que se lle manteña o suministro anterior. Por iso nós consideramos que é fundamental que se manteñan as dúas redes de suministro e que non se pode estender unha decisión de carácter empresarial ás economías familiares do noso concello. Véxase Ferrol, véxase Cambre, véxase Lalín, son moitos dos movimentos veciñais que están en contra da implantación deste modelo enerxético no noso concello. Se ben son conscientes de que os riscos de fuga e accidentes son menores, dende Boiro Novo entenden que no caso de acontecer terían consecuencias moi graves. Consideran que o lóxico sería afastar este tipo de instalacións aos núcleos de poboación, en lugar de emprazalas en pleno casco urbano. Habendo sitio en Boiro de sobra, sitio despoblado para facer isto, non entendemos por que se fai no medio do casco urbano e entre dous edificios, dúas residencias de vivendas, ao lado dun supermercado e con numerosos negocios de hostalería presentes na zona. Porque ten que a xente, aínda que sexa improbable que pase algo, pode pasar. Por que facelo aquí, podendo facelo en outro sitio? Se pasase en outro sitio, máis alonxado das vivendas, pois non pasaría nada. Quedaríase únicamente en danos materiales para a empresa e nada máis. A única explicación que hai para iso é que este sexa o punto onde lle resulte máis rentable á empresa facelo. Por último, acusan o Executivo de falla de transparencia ante as dificultades dos veciños afectados para acceder á información. Dende Boiro Novo defenden que debería estar publicada no tabuleiro de anuncios do Concello, así como na web municipal.